Hoxe coñecíamos na Pobra a resolución provisional das axudas con cargo ao PEI reactiva da Deputación da Coruña. O importe total das achegas ascendeu a uns 237.000 euros, dos cales 126.000 foron aportados polo organismo provincial e a cantidade restante con cargo a fondos do propio concello. Presentáronse 143 solicitudes, das que se resolveron favorablemente 125. Das 143 solicitudes que houbo de axuda de OPEL, se concederon 125. Esa diferencia pois ten que ver co resto, pois non cumpriron cos requisitos de obrigado cumplimento e, por outra parte, algunha pois que quedou fora de plazo. Aquelas empresas que non resultaron beneficiarias ou que non están conformes coa partida asignada terán agora un prazo de 10 días para presentar alegacións. Dende o Concello apuntaron a que se estudarán polo miúdo todos os expedientes e, de darse o caso, habilitaríanse novas liñas de axuda, nas que se incluiría tamén o sector hostaleiro. Que vamos a estudiar perfectamente quen quedou fora e por qué, e se realmente o necesita, habilitaremos novas liñas de axudas. Tamén sobre as que entraron, non? Porque sabemos que hai un sector moi afectado hoxe en día, que é a hostelería, e, por tanto, tamén vamos a pensar nunha liña de axudas específica para ese sector. Por tanto, vamos a cumprir coa nosa palabra de revisar, estudar e chegar a novas conclusións de cara a establecer novas liñas de axudas. A resolución definitiva destas axudas podería darse xa o 22 deste mes de febreiro. A partir de aí, as empresas disporían dun mes para a presentación de toda a documentación necesaria para que os servizos municipais poidan ir revisando toda a xustificación e así poder facer efectivo o máis axiña posible o pago das axudas.